O 2025 pecha cun balance positivo para o sector automobilístico. O Grupo Dunas, un dos actores do mercado, destaca un crecemento nas vendas tanto de vehículos novos como de ocasión, ratificando a tendencia positiva do mercado nacional. Segundo fontes do Grupo Dunas, este ano viuse un incremento do 14% nas vendas de coches novos e do 5% nos vehículos de ocasión. A tendencia segue estabilizándose despois de varios anos de incerteza económica. Bueno, pois moi positivo, con incremento de ventas, igual que o mercado nacional, incremento de ventas tanto en vehículos novos como en vehículos de ocasión, é unha tendencia que se ratifica no mercado nacional con incrementos de 14% en coches novos, de 5% en mercados de ocasión, e moi ben, moi positivo. Entre as opcións máis demandadas polos consumidores están os vehículos utilitarios, e especialmente os seminovos. Os coches de quilómetro cero seguen sendo unha opción moi atractiva, debido aos descontos adicionais que se ofrecen. Aquí na nosa zona o que máis se está vendendo é o vehículo utilitario, sobre todo o seminovo, cochiños de quilómetro cero, coches matriculados con moi pouco tempo, moitos quilómetros, porque xa teñen un descuento adicional con respecto ao coche novo e a xente pois o que está buscando son estas ofertas. Outro factor importante que está a influir no mercado é o retraso na data de transición dos coches de combustión e vehículos totalmente eléctricos, anunciado pola Unión Europea. Esta prórroga foi recibida positivamente polo sector. Para nós é unha noticia que celebramos, porque é unha noticia moi positiva, porque aínda que si é certo que o vehículo eléctrico estaba crecendo a un ritmo bo, si que víamos esa fecha demasiado cercana para facer o cambio, como para que toda a infraestructura xa estuvera 100% eléctrica, non? Síguese vendendo moitísimo coche de gasolina, moitísimo coche híbrido, co cual a combustión síguese vendendo en porcentajes moi altos con respecto á electrificación. Tampouco está preparado a infraestructura como para acometer ese cambio tan drásticamente, entonces, lógicamente, celebramos ese cambio positivamente. Outro tema clave é a posible renovación do plan de axudas para a compra de vehículos novos. O sector está a esperar con expectacións estas prórrogas, especialmente no caso dos coches eléctricos, para facilitar así o acceso aos consumidores. Nós sempre decimos que as axudas non só son necesarias, sino que son indispensables, porque o coche eléctrico todos sabemos que ten un coste elevado e temos que facilitar o acceso a eles. Entón, o Plan Moves 3 dou moi bons resultados. Agora estamos pendientes destas prórrogas de que haxa presupuestos e, lógicamente, celebramos todas as axudas que veñan, que son benvidas. Estas axudas son clave para reducir a diferenza de prezo coas opcións de combustión. E o responsable do grupo asegura que, se mantén o apoio ás compras de vehículos eléctricos, o mercado seguirá medrando. As axudas son indispensables porque, ao final, a diferencia co coche térmico mitígase bastante e iso fai que sea máis asequible e, entonces, a xente sí que lle gusta a compra do coche eléctrico. O problema é cando temos esa diferencia de precio tan grande. Entonces, se non temos axudas, lógicamente vais a ralentizar o coche eléctrico. Se temos axudas, o mercado seguirá crecendo. O sector automobilístico pecha o 2025 cun balance positivo, esperando que o 2026 sexa un ano aínda mellor para o mercado.